Hai xente que nunca subiu a costa da estación de tren coa maleta a rastro. E xente que non entende que un xoves en Compostela e unha noite de tapas por Lugo valen por unha semana no resto do mundo. E iso nótase. Hai xente que non sabe que unha hora na Conchi é como dúas na casa. E xente que nunca forxou amizades e compartiu silencios e miradas na Intercentros. E iso nótase. Hai xente que non sabe que mellorar a vida das persoas comeza estudando como converter as ideas en solucións que funcionen. E xente que non sabe que a felicidade e a medicina moderna son cousa da química molecular. E iso nótase. Hai xente que non entende que as metas se acadan longo a longo. E xente que non valora que a nosa cultura se proxecta ao futuro. E iso nótase. Hai xente que nunca aprendeu de docentes que son referentes mundiais. E xente que non sabe que somos unha universidade onde tes voz propia. E iso nótase. Hai xente que nunca pensou nunha resi como un sitio onde vivir. E xente que sabe que é xusto ali onde comezan as mellores historias. E iso nótase. Porque hai xente que sente que somos a súa casa sen nacer aquí. E iso nótase. Canto mellor sexa o meu presente, Mellor será o noso futuro. A USC nótase.